A Xunta de Galicia reafirma o seu compromiso coa comunidade de regadores da Limia do mesmo xeito que a Deputación de Ourense, pero os representantes de ambas institucións reclamaron ao Goberno central que reforce o seu apoio ao desenvolvemento do proxecto de regadío da comarca ourensá e asuma tamén custes como IBE. Desta obra, que se espera que dé a cobertura a 4.000 hectáreas e que en cifras aproxímase os 50 millóns. Ao terminar a reunión, o presidente provincial cualificou o proxecto de estratéxico para o ámbito rural de Galicia. Así mesmo explicaron que se o Goberno non se responsabiliza, Xunta e Deputación colaborarán para que esa macroinversión siga adiante e non corra perigo. Igualmente exixiron o compromiso do Estado para non poñer en peligro aquilo polo que loitan, como a produción agroalimentaria da zona, a recuperación da terra agraria ou a substitución xeracional na zona. O presidente da Comunidade de Regantes, Amador Saborido, destacou o valor da Limia como comarca agrícola e sinalou que non vai deixar pasar un investimento como este e que a obra supón un antes e un despois.